Segundo o Instituto Nacional de Estatística, en toda a provincia hai máis de 2.000 locais de comidas e bebidas, polo que o da hostelería é un dos sectores que máis traballadores demanda. En Lugo, o IES San Sillao é referente neste sector da hostelería e forma traballadores para poder chegar a traballar en cociñas ou en servizo de sala. Achegámonos agora ás aulas máis doces deste centro. No ciclo medio de panadería, repostaría e confeitaría se introduce o alumnado desde cero neste sector de empresas alimentarias. E vai un pouquiño aprendendo os hábitos do oficio, vale? Tanto a modo conceptual como procedimental. Lóxicamente, é unha parte moi importante práctica, vale? Entón, bueno, o alumno, a parte de ser algo constructivista, vai pouquiño a pouco desenrolando as habilidades da profesión. O alumnado aprende a manipular os ingredientes de forma correcta para facer diferentes elaboracións e a utilizar a maquinaria necesaria. Unha vez preparadas, emplatan e decoran ditas elaboracións. A parte práctica ten moita importancia neste ciclo, que se combina durante os 2 anos de formación cos coñecementos teóricos. O primeiro curso céntrase nas bases técnicas e teóricas, é dicir, é unha ensinanza propedéutica cara ao segundo curso onde terán que acadar as técnicas máis complexas. Un elemento esencial para adquirir habilidades prácticas é manexar a maquinaria coa que se traballa, algo que os docentes teñen moi presente. Nós temos que adaptarnos o máis posible á realidade empresarial, entón, bueno, co tema da digitalización e da nova maquinaria dentro da escola, sí que contamos tanto cas máquinas como cos procesos máis novos, por dicirlo así. A boa fama da formación que se imparte neste centro no ámbito da hostelería é fundamental para o éxito de convocatoria destes estudos. Este ciclo mantén unha alta demanda desde hai varios anos, xa que pertenece ao sector alimentario, un imprescindible do día a día. A maior parte do alumnado accede a este ciclo sabendo de antemán que é un sector que lle interesa e, por tanto, no que queren profesionalizarse. Principalmente yo elegí este ciclo puesto que a mí me gusta mucho el trabajar con los alimentos, el crear alimentos, por ejemplo tartas, panes, bollería, etcétera, etcétera, y pues es un ciclo que da mucha salida. O obxectivo de todo este proceso é cualificar aos alumnos para poder incorporarse ao mundo laboral unha vez rematados os seus estudos. Temos a sorte de que o alumnado, ao rematar estes estudos e máis durante os mesmos, atopa traballo e o momento. Este ciclo medio é só unha das moitas ofertas formativas do IES San Sillao, no que tamén se imparten diversos ciclos de hostalaría con grande demanda, desde básicos a superiores.